Ben, realidade e soños. Non fago a pausa en plan. Realidade e soños, soños e realidade, os soños que cobran visos de realidade para o leitor por ese principio que T.S. Coleridge chama a suspensión da incredulidade, que é un principio que tamén usa a Xunta de Galicia para declararse os campións nacionais do déficit cero. Tamén leen moita literatura inglesa, Bernard Shaw e esta xente. Pero hai moitos outros temas que inundan a fugaz coincidencia dos temas. Uns xa foron tratados aquí. Falas tamén de gastronomía, dos que os da primeira fila, que sabedes, estades ben mantidos, ben se vos ve. Falase tamén de política, na segunda e na terceira fila tedes todos cara de politólogos. Do ao desamor, que todos sabemos ou coñecemos a parte que nos toca. De masturbación, aqueles que estades de tete descara, que non ten ningún segredo para vos. E é que o desexo e o amor están presentes en toda a novela, pero hai unha figura que prevalece sobre eles e é a figura da muller. A figura da muller, o protagonista é unha muller, xa non é esa colexiala que lle cantaba Muddy Waters, ese bluesman fantástico de Chicago. Muddy Waters, que significa augas enlamadas, augas turbulentas, augas enlamadas, que lle puxo ese nome porque tiña un tío de Pontevedra que era mudo, estuvo no cárcere da Lama en Pontevedra, daí Muddy Waters, e cantaba aquilo de Good morning, little schoolgirl, good morning, little schoolgirl, can I go home with you, can I go home with you, tell your mother and your father that I'm a little schoolboy too. Non é esa colexiala. Bos días, colexiala, bos días, colexiala. Queres que te acompañe? Podo acompañarte a casa. Bos días, colexiala, vese que era xorda. Podo acompañarte a casa. Dille a teu pai e a tua nai que eu tamén son un pequeno colexial tamén. Pois non é esa colexiala, tampouco esa muller balzaquiana de máis de 35 anos, pero si esa bela dama San Merci de 20 e poucos, esa bela dama sen piedade do poema de Keats. E desde que la vi, vago pálido y errabundo, aunque los pájaros callen y las flores murchen. Pois, eu creo que a novela do Esteves é unha homenaxe máis ou menos velada á figura da muller, pero non a feme fatal que se estila, tampouco a fame fatal que xa nos está invadindo os pinchos de despois, senón a muller como par do home en algúns momentos, en contraposición co que dixo a nosa compañeira Teresa, como símbolo de beleza, de inteligencia, que é algo que quedou patente nas anteriores intervencións, e na muller en definitiva como música e foco. E a mí pasou algo curioso coa novela do Esteves, que cando a lía, a mí gustaba entregar as lecturas chegar puro, case virxe, na medida do posible. Entón poñeme unha camisa blanca, vale? E cando iba mediada a lectura, pasoume algo curiosísimo. Decateime de que, para a miña sorpresa, empezaba a ver na miña camisa as fillas de Zeus e de Nemósine, as 9 musas gregas, Clio, Euterpe, Melpomene, Calíope, Terpsícore, ali a miña preferida, a musa da comedia. Pero que seguía lendo, e máis abaixo aparecían as de Shakespeare, Rosalinda, Titania, Ofelia, Macbeth. Isto foi maravilloso, pero logo pasoume algo curiosísimo e desagradable o día das eleccións, á noite, cando despois de ver a foto de Iravedra, é que me empezaron a aparecer todas as musas do Iravedra por atrás. Aparecían, hasta os patos teñen musas, aparecían Dolores de Cospedal, Isabel Tocino, Manolito Besteiro, Coina Porro, e logo as dúas miñas preferidas que están aquí abaixo, teñedes un rincón reservado. Esta é Gloria Lago de Galicia bilingüe, e esta de aquí é... sí, esta é a xuíza Pilar de Lara, viva a justicia independente, sabes? Ben, pero non estou de broma,
Pero xa remato, eu o máis sacó e o máis saló, pero antes hai un tema que tamén está, e do que se fala cara ao final, que o que Rodríguez Baixeras chamalle a prima dos soños, ou a irmá maior dos soños, xa non lembro ben, e non é outro que o tema da morte. Como todos sabedes, morrer ten a súa parte fodida. Pero precisamente esa condición tráxica, esa circunstancia, esa condición mortal, a que nos fai libres. Porque, precisamente porque morremos, por iso amamos, ou escribimos poemas, ou facemos o payaso, como xa a tarde. De algún xeito, vivimos desexando, e nós mesmos somos o noso desexo. Sempre máis sacó e o máis saló, que se funden na novela do Estévez. O máis sacó e o máis saló. O máis sacó e o máis saló. Estou facendo tempo para pensar. O máis sacó e o máis saló. E eu creo que hai certa pulsión poética na novela que a percorre de comezo a fin e é a intención, a vontade de habitar outras cabezas, de habitar outros corpos e de vivir outras vidas a través da literatura. E ademais faino o amigo Estévez en galego, cousa que considero que é moi importante nos tempos que nos toca vivir, e de algún xeito nos mostra outros máis aló posibles, invítanos a despegarnos do máis sacó. Isto entendía moi ben, e xa remato, coñeces a John Ballan? Esa mestura de Kruner, de Pontevedra, de Marín, mestura de Johnny Cash, de John Wayne, de Tarao. Entón sempre se facía acompañando os seus espectáculos dunha porta. Se tuéramos un xiz, trazábamos así a portiña aquí. Entón collía, parapetábase atrás da porta, diante da porta, contaba as súas historias ou cantaba as súas cancións petando. Xa sabemos todos. Ben, pois, que pasa? Eu creo que John Ballan entendeu perfectamente isto. Só que ele viviu toda a súa vida na delgada liña que separa a xenialidade da loucura ou do delirio. E de algún xeito ele viu esa porta e convertiuse no seu símbolo, e para ele tiña sentido que así fora, e a vida só tiña sentido poñéndose, aferrándose a esa porta, porque eu penso que o máis sacó non lle deixaba insatisfeito. Ele o que procurou toda a súa vida foi un máis aló, debuxado por esas películas en blanco e negro de cowboys, esa música de Johnny Cash e todo iso, e ele non atopaba o camiño, quizás nunca o atopou, pero aferrouse ao seu soño, aferrouse a esa porta ata o final. Hai un conto, xa este ao final, hai un conto dun chaval checoslovaco que morreu no anonimato, un tal Francisco Kafka, que se titula Ante la ley. Entonces, nese